FIOT representa a oportunidade de coñecer compañías, ofrecesme unha oportunidade de poder coñecer compañías de dentro, non? Igual eu ia a outros festivais ou a outro sitio a ver unha obra, era público, tiña un papel de público, pero aquí, si, tanto como voluntaria ou antes, pois era unha oportunidade de traballar antes de que comezara a función e poder ver, pois eso, pois como se colocaban os focos ou como os actores quentaban. Eso fixo que vise pois esta profesión como algo máis serio, non como un hobby de algo simple. Creo que nunca pensei non tiña un plan B, non? Hai, por exemplo, eu recordo que cando estaba en Casa Hamlet, estudando en Casa Hamlet, e que era un momento no que estaba preparando as probas para acceder a ESAD, que o meu profesor, Manuel Lourenzo, dicíame: bueno, pero se non pasas, tes que ter un plan B. E dicía, non quero plan B, é o que quero, e nunca me plantei pois outra opción, non? Realmente foi sempre o que quixen facer, e creo que tamén a oportunidade de que os meus pais non me dixeran nunca, bueno, pois pensa en algo que igual poida ter máis futuro ou que che dé de comer, pois tamén fixo que apostase por eso, non? Ter o apoio da familia, que tamén é moi importante. Ao final hai que estudiar o que che gusta facer, formarte no que che gusta, e despois, pois, se non sal ben, pois haberá moitos traballos, tampouco hai moitos, pero bueno, haberá outros traballos para que che den de comer, pero creo que en canto á formación, xa como persoa, os estudos, tes que facer o que che guste. Carballo está moi ben a nivel público, que creo que ten un público moi formado, moi crítico, por eso, polos espectáculos que veñen aquí, pero sí que pola outra banda, sí que é certo que hai unha carencia, non? Eu estaba en Vagalume, pero claro, quitas Vagalume e non, sabes, non tes outra oportunidade. Non hai, claro, Vagalume chega ata unha idade, agora sí que comezaron para adultos, pero sí que falta algo, sí que fai falta unha formación. Nenas e nenas, é todo mentira! O rato Pérez non existe. Se vos apareces un ratillo para a cama para collervos o dente, había non matar a hostias, coa zapatilla, coa vasoira, co que fose.